Pois estamos de novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Carlos Vieites, alcalde de Meaño. Moi boa noite, como estamos? Ola, moi boa noite e moitas gracias pola invitación. Como está o día de hoxe en Meaño a estas horas da tarde-noite, con previsións desta borrasca que vai alterar un pouco pois a convivencia? A medida que pasan as horas, pois empeora tanto en choiva como en vento. Creo que casi toda Galicia ten o mesmo fenómeno atmosférico e vamos a sufrir tamén en Meaño. Hai que andar con precaución, non? Chamada aos veciños de precaución. Hai alerta que nos enviou a Xunta de Galicia, entón intentar cumplirla. Estamos en alerta amarilla e intentar tomar as precaucións necesarias, sobre todo en parques e en espacios abertos ao aire público. Bueno, contaba eu antes aos veciños na presentación de que vostede é a primeira vez que, desde as pasadas eleccións de maio, que é a primeira vez que ven a este formato de entrevistas. A temporada pasada non nos foi posible, por culpa nosa, máis que por culpa súa, ás veces por culpa das dúas partes. Recordar que Meaño, 5.300 habitantes no censo. Sí, sí. Vale. Veciños de Meaño, o resultado electoral, veciños de Meaño, do cal vostede de cabeza de cartel, 8 concelleiros. Meaño Independientes, 3, Partido Popular, 1 e BNG, 1 concelleiro. Que pasou que pasou en maio do 23, fai ano e medio? Pois que traballamos duramente en prol para o veciño de Meaño, se apreciaron que realmente estábamos facendo, entón tuvemos un moi bo resultado. Desde aquí tamén agradecer e dar gracias polo seu apoio, que nas urnas en maio prácticamente vai a facerse a ano e medio que se celebraron. Con 44... En maio fai dous anos. En maio dous anos, sí, foi en maio. Como pasou o tempo? 50% le xilo en maio. Si con 44 votos máis, acadaríamos 9. Foi un gran resultado. Eu creo que a nivel provincia de Pontevedra, creo que fomos a terceira ou cuarta forza política máis votada. Pero menuda responsabilidade ten vostede desde entonces cos veciños de Meaño, non? Pois a seguir traballando, por e para o veciño de Meaño, con única finalidade de intentar mellorar a calidad de vida de todos os veciños. Vamos a entrar e vamos a ir contando. Poña no mapa a Meaño para a audiencia, para o alcalde que acaba de marchar de Noia, de Muros, de Ribeira, de Padrón. Que Meaño e que quere facer, ou cal, que Meaño quere vostede facer? A ver, facendo unha pequena definición ou descripción de Meaño, Meaño é unha pequena vila de grandes persoas. Logo, Meaño tamén é terra de viño. Quizá xemos o concello con maior número de concentración de bodegas, de formato pequeno, mediano, de formato grande, gran número de viticultores. A viña ou viño é un sector cunha gran importancia a nivel económico, social, cultural. De feito, recuperamos unha festa que estaba levada 5 ou 6 anos sin facer, que iniciaron unha asociación de veciños, e nos retomámoslo agora como municipal. Ten un formato bastante bonito, en 3 zonas moi próximas e prediferenciadas, zona bodegas, 20 e pico de bodegas, zona de gastronomía e zona de música. Un formato, digamos, con criterio, un pouco diferente a todos os demais, que funciona moi ben e do cal estamos moi orgullosos. Por outro lado, se celebrando alrededor do 25 de xullo, verdad? Mediados de xullo, sí. Levamos 3 edición, para o ano sería a 4ª edición. Logo, Meaño tamén é terra de música. Temos a banda de música que é un referente a nivel regional, a nivel nacional, incluso a nivel internacional. Temos a escola de música con 200 nenos, temos 14 profesores, para ser un concello de 5.000 habitantes, é un número considerable de alumnos. Como digo, ten bastante repercusión. Sobresaínte. Sobresaínte, sí. E é raro tamén as familias que non teñen, de algún xeito, un fillo, un familiar involucrado coa música, e desde nenos se empeza na escola de música, co cal logo nutre, digamos, a escola, bueno, a banda de música, a infantil e juvenil, e logo a BUM. Que máis? Meaño é terra de gastronomía. Todos conocemos, aparte dos restaurantes, a cantidad de furanchos que hai. Ese é un mundo que podemos ver aí, sobre todo na zona de Covas. Ese formato de furancho, que non son furanchos, son establecimientos hoteleros dados de alta, como que era outro tipo de establecimento, o que fai expandir, digamos, esa filosofía por diferentes parroquias e está tendo moito éxito. Son espacios ou establecimientos que teñen un espacio aberto debaixo das viñas ou cun xardins. A relación de calidad-precio está moi ben e está tendo moitísimo éxito. Pero, por outro lado, tamén teñen moi bons. E teñen algún que sobresae. Sí, sí, hai de todo. Hai, por exemplo, un tamén que a nivel viño, a nivel internacional e nacional, ten uns viños moi bons a nivel de precio para facer un... E non só viños, sino gastronomía, hoteliño... Sí, gastronomía e viño. Sí, son establecimientos que funcionan moi, moi ben.
E de feito, no verán solo fai falta para darse unha volta por ali para ver a cantidad de volumen de personas que move. E Meaño tamén é turístico, Meaño é un turismo de familia. Este ano tivemos un incremento con respecto ao ano pasado un 56%, é unha barbaridade de incremento. Non se o estaba notando, estaba falando mes de agosto, uns datos que nos pasaban man comunidades anéis. Estaba notando na recollida de basura, no suministro de agua, que estábamos un pouco ao límite no mes de agosto, etc. E xemos aquí hai un boom, un incremento significativo. Entón, nos pasamos datos e incrementamos un 56%, un incremento moi significativo, moi elevado. Meaño tamén é terra de naturaleza. Desde hai tres anos conectamos unha senda desde o mar á zona interior, que é a zona dos Muños de Lores, a área recreativa de Muños de Lores, que está tendo moitísimo éxito. Entón, agora temos uns 14 con algo kilómetros de senda de río, que ten moitísimo éxito tamén. Entón, sintetizando e resumindo, Meaño é terra de viño, terra de música, terra de gastronomía, terra de naturaleza. E limita con o Concello Capitalino en turismo, non? Sí, efectivamente. Sí, cosas eso. Sí, ten outros volúmenes, xa é un referente a nivel, xa non só de Galicia, sino noroeste de España. Sí, é un referente a nivel turismo. Quizáis se sature San Senxo e non recibimos, digamos, esa aportación que xa non colle San Senxo en un formato diferente. O veciño que vai a San Senxo, que vai ao Grove, o mesmo que vai a Santiago, tamén vai a aldea. Móvese tú pola comarca. Claro, vai a aldea, e a aldea é moi atractiva. Quizáis Meaño sea un turismo máis de familia, un concello máis de naturaleza, máis de tranquilidad, máis de paseo. Como andan de sendas, como andan de... Bueno, porque aparte teñen eventos como carreras populares entre viñedos... Sí, efectivamente. Cultivan, vamos, cultivan, potencian moito este... Efectivamente, un dos características tamén que apoyamos a legislatura anterior, aparte de ser quizás a etapa de maior inversión en tan pouco tempo, incrementamos moitísimo os eventos culturales, musicales e deportivos. Iso tamén nos axudou moitísimo a mover personas e dar a coñecer a Meaño. En sendas, en recuperar... patrimonio, como sean muiños, este tipo de cousas, ou lavadoiros, ou tal, que tamén son chamativos, non só para os veciños que conviven todo o ano, sino para os turistas, que son cousas que gustan ver. Cada ano facemos o mantenimiento de lavadeiros, tamén algunhas zonas de muiños vamos recuperando, temos a ruta dos muiños, é a zona de Lores, agora ampliamos hacia Adena, conectamos, temos a ruta das miradoiras, temos a ruta das capelas, etc. Temos, creo que ben estruturado, o que quere facer diferentes rutas ou diferentes visitas, está totalmente estruturado e poden visitar Meaño tranquilamente, sin ningún tipo de problema. Culturalmente, decía vostede que, e musicalmente, pois é un dos concellos que destaca, eu supoño que de todo Galicia, porque non hai un precedente con tanta participación e con tanta... con tanta rapaz estudiando música, son moi activos incluso en participar en cursos de televisión que se presentan. O corazón de Meaño, os meañenses teñen un corazón distinto, máis grande? Todos conocemos a Meaño como o corazón de Sanés. Efectivamente, está moi ben ubicados, estamos rodeados, digamos, dos demais concellos. Cando chegamos, fixamos un corazón de un tamaño grande que colocamos na Plaza Nova de Dena, un corazón como se fora tres dimensión, colocamos e instalamos luces para Navidades e tuvo moitísimo éxito. Cando é dos enamorados, poñemos todo en rojo, en alfombras e tal, ten moitísimo éxito. E, de feito, nas fotos que hai en Instagram, por aí nas redes sociales, pois aproveitamos para divulgar Meaño. Outros, digamos, outra figura así de gran tamaño, fixemos un saxofón tamén que iluminamos durante as Navidades en representación da música. E logo tamén, na Plaza do Concello, fixemos unha copa e unha botella de grandes dimensiones tamén como representación ou facer tributo ao viño. Entremos a lá. Como están os orzamentos? Vamos a entrar un poquinho na xestión, un poquinho máis densa de información. Orzamentos para 2024, agora, ten maioría absoluta, non habrá problemas. A ver, vamos a intentar quitar. O ano pasado, creo que fomos o primeiro concello da comarca en que elevar a cabo os orzamentos. Este ano estamos empezando, hai un pequeno problemilla aí co personal que está de baixa e... e entón vamos a retrasar, digamos, un poquinho. Pero a intención é intentar que por ano teñamos un orzamento. Vai ser un orzamento moi similar ou continuista, vai estar en 4 millóns e algo de euros. Se añadimos o plan Concello, o antigo plan Concello, ou máis provincia, ahora estaremos
perto dos 5 millóns de euros, logo cando executa xa estás en 7 millóns, 7 millóns e algo. O sea, ese, digamos, o orzamento inicial, os diferentes capítulos de gastos e ingresos, pero logo, agora a execución xa pasas a 7 millóns, 7 millóns algo de euros de execución. Dicir que, bueno, a novedade este ano que entra a regla de gasto, que aí xa limita xa un pouquinho, sobre todo limita un pouco os concellos que teñen, digamos, remanente tesorería. Os que teñen déficit xa non pasa nada, pero neste caso me año un concello solvente, sin débedas, con bo remanente de tesorería, e nos pode perjudicar, digamos, a regla de gasto. Pero vostede decía que facía moita obra, e moito camiño, moita obra pequena, moita, lógicamente, non vai facer a aeropuertos, pero e nesa obra pequena, e lle queda remanente, a pesar de ese dinamismo? Hai que cumplir a regla de gasto, hai que cumplirla unha vez que se entra en vigor. Eu que digo é que a etapa, e así o estamos facendo tamén, é continuista, é a etapa de maior inversión na historia de Meaño, quizás. Okay. Fixemos, digamos, para diferenciar, hai proxectos inmediatos, proxectos a medio plazo e proxectos a longo plazo. Dentro deses, fixemos un plan de humanizacións por todas as parroquias, empezamos na parroquia de Simen, na zona da iglesia, en Lores abrimos un vial, humanizamos tamén a zona de en Adoquín, que quedou moi bonito recientemente na zona de San Benito, en Dena tamén ampliamos un vial, que unha semicircunvalación, acondicionamos tamén eso, humanizamos na zona do colexio, tamén humanizamos, en Padén, na zona da iglesia, humanizamos tamén ese vial, Covas, un antes e un despois, a humanización que fixemos, desde a rotonda de baixo de Padén, na Cisán, hacia Covas, en pois, o centro de Covas, está un francho, tamén humanizamos, a Capilla de Sangustia, humanizamos tamén ese tramo, o sea, todas as parroquias fixemos humanizacións. E logo, temos o que é o plan de pavimentación. Ese plan de pavimentación ejecutamos tamén en todas as parroquias. E o sí, seguimos implantando. Ahora mesmo, por exemplo, temos pendiente pavimentar onde está unha bodega, Pablo Padín, tamén un formato similar onde fixemos apartamentos de Ena, acabamos de facer pavimentar outro vial en Simes, que vai a cementera, que é moi necesario. Temos outro en 6.000 tamén a punto de empezar en cuestión do mes. No centro de Dena vamos a intentar adoquinar o acceso aí para un que chamou o Cacheiro. Tamén non tramo pequeno vamos a adoquinar. E en Xil hai unha zona entre casas que tamén vamos a humanizar. O sea, o tema de pavimentación e humanización vamos a seguir continuando con ese proxecto. Como están colaborando as administracións superiores? Plan a Diputación? A ver, a Diputación están establecidos, máis provincia, o que era antigamente Plan Concello, eu creo que foi un gran acierto. O Partido Popular mantivo eso e incluso incrementou, os concellos medianos, menos de 50.000 habitantes, é unha xuda tremenda, porque os concellos teñen a capacidade que temos, pero necesitamos colaboración de entes, digamos, supra municipales, neste caso a Diputación, a Xunta de Galicia ou incluso do Estado, para incrementar, digamos, a capacidade de inversión. Que proxectos importantes pode destacar? Dous ou tres dos importantes un plan provincial da Diputación? Na Diputación, por exemplo, vamos a facer a renovación da piscina, aí son 70 e pico mil euros, é un proxecto de deportes, de instalación deportiva, que antes non existía, implantaron este ano, van a continuar con él, eu creo que foi un gran acierto. O demais provincia incrementaron esa partida, co cal deixa maior margen para faltar algún pavimento, algún vial, e nos centramos casi todo. Temos un antigo pabellón, e o que intentamos, bueno, se temos o proxecto, temos a financiación, techalo, e ir pasar unha pista de pádel, facer fútbol lindo, e facer un parque infantil, e está coberto. Con lo cual, durante o inverno, as nais poderían ir para ali e poden utilizarlo. O proxecto está diseñado, financiación tamén, falta non licitar. Supoño que dentro de dos meses procedemos a licitación. Sería unha novedad un pouquinho, non? De que na comarca exista un parque pechado, que teñas pista de pádel, fútbol indoor, e un parque infantil pechado, digamos, para que as nais poden levar os nenos os días de choiva. Que aquí son bastantes. E a Xunta, como se porta con o Meaño? Se son sincero, usted será como queira. Usted será sincero, que está falando principalmente os veciños de Meaño. A ver, se son sincero, se comparamos con outros veciños cercanos, hai un déficit tremendo de inversión da Xunta en Meaño, un déficit bastante grande. Non é de agora, sino que é un déficit histórico. Entón, claro, compara esa inversión que está facendo nos concellos limítrofes con referencia a Meaño e hai un déficit bastante grande. Pero fala des dos anos que usted, por exemplo, alcalde. E dos anteriores tamén. Eu creo que xa un déficit histórico, non sei porqué. Temos tema de aceras pendiente que non se fixan. Agora, hai unha partida de aceras que estamos intentando incluir, parece que se vai aportar ben. Están
previsión de incluílas, se comedera a información. Hai outra acera, por exemplo, en Dena, na salida hacia Villalonga, que tamén un proxecto que te vai incluir, ou se ven a día de hoxe, se se ejecuta, estamos desde que empezamos ahora a diseñar o proxecto, e hasta que se ejecuta, mellor pasan fácilmente en 2 anos. Pero, bueno, antes, eso estaba impedindo de hai 15 anos para atrás, ou 16, según me informan, e nunca se levou a cabo. Ahora me dicen que sí, que se vai a levar a cabo. Uh-huh. Espero e deseo que así sea. Uh-huh. E, bueno, todas esas obras serían boas, ademais, para o que vostede comentaba antes, da afluencia turística que reciben, bueno, non só de Sanxenxo, sino do resto de concellos que temos aquí no Gran, non? É a comarca, ou somos a comarca, uh-huh. a comarca osanesa máis importante do noroeste de España, coa encabeza ou ca cabeza tractora de Sanxenxo, o nome, non? Sí, quizás o turismo se move por... toca todos os concellos. Hombre, claro. Sí, pero, así debe ser, ¿eh? Pero aparte de eso, o dinamismo económico que xera é moi importante, sí, sí, é moi importante. Na horta, no viño, en todo. Sí, non sei cal é o porcentaje do PIB que repercute, bueno, que se fala do 15, pero incluso o clúster reconoce que se mete toda a cadena, uh-huh. pois sería do 20, 20 pico. Sí, un beneficio moi grande para todos os sectores, ¿eh? Claro. Sectores de calquera ámbito. Eu creo que é un gran acierto. Repartes en diferentes concello da comarca e ves os datos que che pasan e ves que a xente, se é unha día, por exemplo, non van á playa e van toda a zona interior, van a patrimonio, por exemplo, con podes e cambaos e tal, e fan un recorrido por toda a comarca. Recientemente se puxo un autobús ahora en funcionamento, uh-huh. creo que pode ter moito futuro, que a xente, igual que ti cando vas á cidade, vas a Madrid, vas a Londres, vas a París, coñes o autobús e te desplaza por toda a cidade, pois ese formato eu creo que aquí pode cuajar. E non hai aglomeración, salvo 4 días ao ano ou 10 días ao ano, non hai aglomeración, non hai que parar o turismo, non? Non hai que ter turismofobia, non? No, no, o sea, o día da festa do viño de Meaño, pois, pues, lógicamente... Sí, pero aí tes problema de aparcamiento, pero, bueno, agora vamos comprar unhas parcelas aí para habilitar unha zona de aparcamiento e tal. Claro. Son días puntuales que sí, tes aglomeración. Pero o que se agradece que veña. Que se agradece, claro que se agradece. Eu eso de turismofobia non chego a compartir. Non chego ni incluso a atender. Que sí que hai que deixar de que centralizar quizáis no mes de agosto e repartir por outro mes, creo que estamos todos de acordo. Ahora hai que buscar os medios e os métodos que funcionen para, digamos, desestacionalizar os restantes meses, que non é fácil, A festa do viño doulle unha importancia, antes era a festa do viño conocida como das pequenas adegas nas que participaban, pois esas 12, 14 da Asociación de Pequenos Adegueiros, ahora é unha festa das importantes do viño, non? Eso é importante e a economía do viño e o sector do viño, comentaba antes, pero sigue tendo un peso importantísimo, e non só en Meaño, sino para fora de Meaño, porque moitas das adegas venden o viño fora, e levan Meaño polo mundo, non? Efectivamente. É unha marca. O sea, Meaño, desde que se cultiva, se elabora, se embotella e se distribuye, vai levar sempre o nome de Meaño. Eu creo que o viño sofreu un gran avance. Eu recordo desde neno cando había outras variedades que se foron quitando, fose plantando a variedade Albariño. Unha vez que se foi implantando, as bodegas eran pequenas, relativamente pequenas, se elaboraba, digamos, en barricas autoconsumo, en barricas de madeira. Logo xa veu o inós, aí xa podían controlar a temperatura, as levaduras, o sea, foi unha evolución moi importante e un control, e ese control xa, digamos, sobre a elaboración do viño. E logo xa as bodegas foron crecendo, as plantacións, as que antes eran de maíz, cultivo de maíz prácticamente desaparecido, se implantou a vid, é un sector que move moito dinheiro, casi todas as familias teñen vinculación de xeito directo e indirecto co sector de viño. E unha vez que elaboran e distribuyen, pues levan o nome de Meaño por todo o mundo. É o maior emblema. E a agrupación ou a idea de constituir un grupo de donas e de cabaleiros en torno ao viño tamén é importante, non? Porque vai que deixando un legado para o recoñecemento da xente do sector. Nos cando votamos a andar a festa do viño, quixemos dar un formato totalmente diferente. De feito, non ten nada que ver co anterior. É un formato que nos está gustando e cada ano temos máis aceptación, máis éxito. E decidimos añadir tamén as cofradías. Claro. Vemos que é unha forma de divulgar ou... poñer en valor. Poñer en valor o viño. A gastronomía do viño. As cofradías gastronómicas en España sí, teñen e move moito. Bueno, nos empezamos con 7 primeiros anos e ahora estamos en 15. Intentamos chegar a 20 na próxima edición. Uh-huh. E por lo menos persoas ou
cofradías enogastronómicas que nunca habían estado en Meaño, pois, claro. Sí, veñen a Meaño, comemos en Meaño, facen mellorita barco, durmen en Meaño, eu creo que é un gasto importante para os establecimientos hoteleros de Meaño, e a súa vez divulgamos e poñemos en valor, digamos, o nombre de Meaño. Fai uns días saleu unha enquisa por aí de que había que, ou se propoñían algunhas fusións de concellos por Galicia. Non sei se lle sona unha de San Xeixo, Meaño ou Meaño San Xeixo. Meaño, no... Meaño non pidiu ninguna fusión. Meaño é un concello sólido, non ten débeda. De feito, pero Meaño podría sobrer a San Xeixo tranquilamente, non? Home, se hai que facer unha OPA, facemos unha OPA. É broma, mira, este ano, no segundo trimestre, fomos o primeiro concello, o sea, o primeiro, un dos primeiros en pagar a proveedores. E iso ningún, non todos os concellos poden dicir eso. Entonces somos un concello sin débeda, solvente, un concello con carácter marcado, digamos, marcado social. Ten unhas características tamén, entre outras, que toda a xestión é municipal, todos os servizos son municipales. Con normativa que existe hoxendía, sobre todo a contratación a nivel de personal, complejo, moi complejo, pero bueno, vamos a intentar mantelo así no tempo, na medida posible, ainda que os servizos ora son moito máis complexos, a normativa é difícil de cumplir e a mellor hai que externalizar. Exemplos que temos ahora, o tema dos residuos. O tema dos residuos, ven, hai un marrón tremendo. Ven, pola normativa europea que hai cumplir, pois ano que ven, que non pode ser un servicio deficitario, ven pola do Estado que nos obrigan a incrementar a tasa e algo tamén da Xunta de Galicia. En resumen, entre o Estado, a Xunta e a Directiva Europea nos obrigan a, digamos, cobrir o coste real. Nos temos un 52, nos temos o Concello da Comarca cos impostos máis baixos. Entón, seguramente, teremos que regularizar. Levamos 15 anos sin tocar os impostos. Entón, bueno, veñen tempos non nada fáciles. Señor Beites, foise noso tempo, pero ten unha última intervención para decir o que vostede queira ou que non lle preguntei, ou remarcar o que algo do que dixo. Simplemente decir que seguiremos traballando por e para o veciño de Meaño. Eu creo que, creo non, considero que entre todos xuntos lograremos que Meaño siga sendo o mellor lugar para vivir, o mellor lugar para traballar e tamén o mellor lugar para disfrutar. Pois que se cumpla, porque eso será para todos. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima. Moitas gracias e moi boa noite. Moi boa noite e moitísimas gracias pola invitación. Moi boa noite. Esto foi todo o que nos deu de sí, esta edición, a primeira, que, como lles decía, nos levará hasta finais de o mes vindeiro de xuño do ano que ven, con Carlos Vieites, alcalde de Meaño, con Santiago Freire, alcalde de Noia, e con Alberto Varela, alcalde de Vila García. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitas gracias por estar aí. De verdade, saudos. Gracias a Dios.